El objetivo era ilusionar aos jóvenes do Instituto de B.A.D. con o mundo da ilustración e el grafismo, e Anxo Fariña, este reconocido escritor nacido en Vigo, lo consiguió. Neste sintres estou explicando un truquiño para debuxar, para facer debuxos que está baseado pois pues, nas letras do alfabeto. É eh, unha un xeito de que pois pues eso, a, a partir de debuxos podamos contar historias, porque os debuxos non solamente son para adornar ou para facer bonito, senón tamén contan historias. Eu son un escritor eu ilustro os meus libros, non? Entón Escribir y contar historias, ...más ilustrar también y contar historias. Durante toda la mañana trabajaron codo a codo para sacar lo mejor de cada uno. Eso se siente muy interesada, veis ahí no fondo, se siente muy, muy motivada, sí sí. Eso eh, por lo de ahora pues bueno, estamos eh, principiando obrado, así que bueno, a ver qué a ver qué hacemos. Como ejemplo del trabajo y de lo que en un futuro puede ser el esfuerzo y la dedicación por la ilustración, Anxo les mostró algunas de sus obras. Este libro es Megatosos... Eh, os templarios da luz un pouquiño como se fixeron as ilustracións, non? Que o fixe ao principio, un pouco as ilustracións e o texto como me inspirei, pois bueno, como a técnica que utilizo para, para as ilustracións eh, de onde saen todas as ideas, claro.